Hoxe non teño máis ganas de ir a clase. Vaste meter nunha boa. Dame, Juan. Decidistes algo sobre o de vivir xuntos? Ainda non o temos moi claro. Pois non sei a que esperades. Es que estamos falando de vivirmos xuntos. Pois podíamos probar estes días. Isto non é ningunha caída. Foi meu pai. Pijouche. Ti tamén podías deixar de ir uns días ao súper e á radio, non? Estás de broma, non? Total, xa vas facer cando vivamos xuntos. De onde sacaches ti esa idea, home? Sei o que lle está facendo ao seu fillo, señor Marto. De que me está falando? Que sei que vostede lle pega. Vai falar comigo idiota do teu mestre. Eu non teño a culpa. Vamos a aprender dunha vez que manda aquí. Xa falei con teus tíos, os que viven en Santalla. Estánche esperando. E logo cando vas marchar? Supoño que en canto antes. Se queres, eu podo che levar esta tarde. Teus tíos son moi amigos meus. Petróleo é moi amable ao levarnos a loixa máis a min á casa dos seus tíos. Estivenlle dando voltas á idea de vivirmos xuntos. E penso que aínda é un pouco pronto. Ti non corras tanto. Pero se prácticamente non estou correndo nada, don Amancio. Cuidado! Don Amancio! Non sei, don Amancio, eu quería dicirlle que a culpa foi toda miña da manía esa que teño de correr Non sexas parvo, Petróleo. E non me fajas dicir que estas cousas se deciden arriba. Veñao, non diga nada do de arriba que... Pois logo cala. Ti non tiveches culpa ninguna. Foi un accidente. Foi a estupidez de non mirar polos ollos de... Petróleo, non quero seguir falando desto. Moi ben. Daquela tiraremos, que vai algo de frío, don Amancio. Eu non noto nada. Veñao, fíese de min, arrancamos. Non. O que arranco son eu. Ti quedas. Levas 2 semanas detrás de min. Pareces miña nai. Home, sinto, eu... Non sei se vostede ten algo que facer... Non teño nada que facer. Que vou ter que facer? Só que necesito estar só. Non creo que sexa tan difícil de entender. Entendido. Hala. Ata logo. Ata logo, don Amancio. Mónica. Poucos homes recordan o nome dunha esmoza durante tanto tempo. E ti? Pasa. Queres un café ou...? Non, gracias. Xa non tomo café. Deixeino. Non está mal este sitio. É bonito. Sí, non está mal. Que tal estás? Ben, supoño que non tan ben como a ti, pero non me podo queixar. E que fas agora?
Queres saber se teño traballo? Sí, sí. Tranquilo. Non podo exercer a abogacía, pero sigo traballando. Agora son asesora financeira. Alégrome. Ao final, resultou que o asunto de Ceinsa me deu ben. Así? Sí. Acabáronse os grandes negocios. Xa non gaño tanto como antes, pero a cambio teño menos problemas. E que fas por aquí? Un asunto de traballo. Ves traballar a Portozás? Por un tempo. Veñolles propoñer algo que se podería converter nunha grande idea. Ajá. Pois xa me contarás. Cóntache. Eu dixía de sair igual, Estáse quedando vento, podíamos ir mirar a volta do cabo, home, a ver como está. Vai ti, meu home, vai ti. Como vou ir eu só cun barco tan grande, petróleo? Pois vai acompañado, a min tanto meter non me rompa a cabeza, hoxe, Magui. Xa vale, ok? Aquí ninguén ten culpa de nada, de acordo? Culpa toda miña, home. Ai, Petróleo, párase con eso, tío. Foi un accidente, xa está. Que non son capaz, home, non. Non son capaz, vos sabedes como era ese home. Acordádevos de como era don Amancio. Segue sendo o mesmo, Petróleo. Non, convertino nun amargado. Ti non convertiches en nada. Ou paras de falar así, ou de verdade que... Mira, hoxe hai unha exhibición dun equipo de baloncesto de minusválidos, a agrupación Nós de Culleredo. O que lle faltaba, don Amancio. Botaron unha partidiña de baloncesto cun grupo de minusválidos. Pois igual non lle viña nada mal, Eu estive unha tarde inteira con eles e son unha xente estupenda. Fai un favor, Paula. Fai un favor, ó. Pode que Paula tiña razón. Estou segura de que a don Amancio lle iría moi ben falar con eses chicos. Claro, se tes un problema, o mellor que podes facer é falar con xente que xa pasou por el, petróleo. Hai que ser un pouquiño médico de si mesmo, che. A mí pasoume igual coa heroína, Sí, pero ti puideche sair da heroína, non é? É que? Ese home non se vai poder levantar nunca. Nunca. Nunca na vida Tamén hai desa xente que cadeira. non saiu nunca. Tamén hai xente que non saiu nunca da droga, O conto é querer sair dela. Pero é distinto, home. Que vai ser distinto? É distinto. É distinto porque ti, eu que sei, ti entraches na droga polo que fora, pero entraches ti só. E a don Amancio senteino eu nunha cadeira. És cabezudo, Esa xente tamén está sentada en cadeiras de rodas, mas aprenderon a vivir así. Eu alégrome por eles, Paula, eu alégrome. Eu xa non sei para que discuto contigo. Eu estou gordo de non discutir, xa está. Pois sabes que? Vou falar agora mesmo con eles. A ver se eu non é boa idea que falen con don Amancio. Demo de rapaces me cagina. Queredes froita, Tomade froita. Ai! Branco, Veña, Barestiño, xa son as periñas de nada, As periñas de nada vou vos facer eu. Fortivos. Idelle roubar aos ricos. Me cague. Non foi nada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... Hola. Viche o disco aquel de clásica que tiña un piano aberto na portada? Ven aquí. Xa estou aquí. Aquí. Veña, que hai moito que facer. Ademais vai chegar Paula. E que? Pois que hai moito que facer. Que che pasa? A min, nada. Entón, por que te apartas de min? Pasa algo con Paula? Con Paula? Sí, unha rapaza que ven ás veces por aquí, non sabes que tengo pelo roxo? Que queres que pase? Eu non quero que pase nada, e ti? Podes saber que che pasa, Ana? Só pregunto se entre Paula e ti hai algo que eu debería saber. Que vai haber? Non hai nada. E chega, dende aquela punta dali ata algún lado de por alá. Xa sabes que nunca se me deron ben os planos. Así que esa empresa para que traballas quere construir aquí un porto para cargueiros. Centro de abastecemento en ruta. Así é como lle chaman. Agora esta zona chamase Puntazás, sabías? 600.000 metros cadrados, construcción de accesos e uns 400 postos de traballo directos. Que
Dito así, soa bastante ben. Claro que soa ben. Pode ser o futuro desta zona. Ou a súa condena. Como que a súa condena? Sí, xa sabes. Todo isto convertido nun polígono industrial. Andrés, non é para tanto. Os barcos chegan, botan gasolina... Gasóleo. Tanto ten. O caso é que os barcos chegan, deixan os cartos en Portozás e marchan, como se fose un área de servicio. Iso é o que non me gusta. O que? Iso. Portozás convertido nunha área de servicio. Tranquilo, Andrés, ninguén lle vai facer nada malo ao teu Portozás. Iso espero. O que tedes que pensar aquí é no despegue económico que pode supoñer este porto. Mira, Mónica, francamente, non sei como van reaccionar os veciños. Cando chegue o director da empresa e vos explique os detalles das obras, estaredes encantados. Desde logo, Portozás cambiaría moito. Claro que cambiará, pero para ben. Chao. Aquí come modemo, Unha cousa é que a mí non me gusta a fruta. Pero outra ben distinta é que me veñan a roubar a min 4 tarujos. Pois fai algo, Evaristo. Que queres que faga? Que saque a escopeta, Non, neste caso o mellor é a disuasión. A disuasión? Con que? Con cartuchos de sal, non? Non, un susto. Susto vieno del bar, bien. E as quechiñas quentes tamén. Que non falo de tiros, home. Eu falo dun susto, que sei, un susto terrorífico. A ti que é o que che pon medo, A min? Medo? Os esquimós. Os esquimós? E podes saber por que che poño... É igual os esquimós non valen. Pensa noutra cousa. Outra cousa? E logo a ti por que non che poño medo os esquimós? Porque non... Pensástelo ben? Son fríos, Calculadores. Nos vistes outro día na televisión? Se nunca se sabe o que pensan, home. Pois, monte un iglú na horta e viste de esquimó, é o que sei. Xa verás os rapaces, ainda van morrer coa risa. Morrer coa risa, sí. Un morto. O qué? Acordaste cando asustamos ao cuñado de Cambón? Non vou acordar. Só a vos se vos ocorre meterlle un cadaleito a aquel rapaz no cuarto de baño. Un morto por os rapaces tamén. Pero vas poñer un morto na tua horta? Vou. Mais vou no colgar do pexegueiro, mira. Velo. Ponte quieto con eso. Velo. Home, pareceme ben. O malo vai ser topar un aforcado nesta época do ano, que andan escasos, non tanto dos verdes. E logo este? Ponte quieto con eso. Ten razón. Xa teño outra cousa mellor, Ai, sí, aquí. Polo de pronto, vou coller o día libre. Ei, recordoche que aquí cobras por horas, Pois vai máis descontando, se queres. Ou se non despídeme, a mí tanto me ten. Evaristo. Ai! Evaristo, eu teño que ir hoxe a Carballo, que hai clase de baile de salón, oi? Evaristo. Cosas de Paula, que xa sabe como é, unha liante, e dixo de darlle unha sorpresa, a ver que lle parece. Sorpresas, non necesito sorpresas. Cuidadiño agora, don Amancio. Aí os ten. Isto que é petróleo? Unha broma? Non é broma ningunha, é un equipo de básquet de Culleredo e hoxe viñeron xogar aquí, a Portosás. Vámonos de aquí, petróleo, por favor. Pero, don Amancio, Petróleo. dixo eu, por que non quedamos un momento... Veña, Paula xa lles falou de vostede e non sei, incluso algún deles tivo un accidente de coche como o noso e... Como o meu. Veña, non era mala idea. Petróleo. Moi ben, veña. Non xoguei a pelota na miña vida. Non vou empezar a jugar. Non é eso, don Amancio, Non, claro. Trátase de converterme no payaso da boa consciencia. Vámonos de aquí, por favor. Veña, nin sequera os vai saudar ou... Non, lévame de aquí, anda. Moi ben. Como non lle dixas a Ana dunha vez, vai acabar por sabelo da peor maneira, Que lle digo? Como que lle dis? Que lle vas dicir? Que estamos saindo xuntos, non? Así parece moi fácil. Pois eu non lle vexo tanta complicación.
Xa sei, tes razón. Pero teño que encontrar o mellor momento e a mellor maneira de dicirlo, non? O mellor momento é xa. Non a quero seguir enganando, Chano. Nin eu. Pois tens que facer algo. Porque cada vez que aparece ela síntome fatal. Si, eu tamén. Debín falar con Ana en canto chegou. Pois sí. Pero é que me colleu por sorpresa vela aquí. E non souben reaccionar. Fala con ela canto antes, vale? Vale. Que non lle podo seguir mentindo así, é a miña amiga. É miña tamén. Pero non te preocupes, voulle dicir, vale? E a ti vouche dicir outra cousa. Que? Que estás moi guapa cando te enfadas. Sí, non? Sí. Pois estou moi enfadada. Xa o vexo. Aí tes. Aló. Así que anda por aquí outra vez a Mónica esa. Sí, tiñas que vela. Entrou na casa de Andrés como se fose por ali día sí, día tamén. Estará de paso, seguro. Sí, pois leva todo o día de paso. Agora tiña o coche na praza. E Andrés que di? Non sei, ainda non o vin. Estará ocupado, claro. Ocupadísimo, supoño. Na casa non estaba, no xulgado tampouco. Xa non sei onde buscalo. Hola, Andrés. Hola, Celia. Celia, ata logo. Marcho. Teño que ir ao consello. Celia, tiña que falar con vostede. Podémonos ver mañá no seu despacho. Claro, pero se ten agora un momentiño... Non, mellor mañá. Agora está ocupado. Sí. Hasta logo, María. Hasta logo. Que pasa? Ti sabrás. Levo todo o día intentando localizarte. Non, é que estiven bastante liado. Supoño que esa é a palabra. Liado. A que non adiviñas quen veu hoxe a Portosás? Ai, que ilusión, non si? Non fai falta que adiviñe, porque xa o sei. Mónica. A túa queridísima amiga Mónica. Si que xa o sabías. Non? Non te echo unha cara de parvo que traes. Mónica está moi cambiada, sabes? Mira ti que ben. Si, non, en serio, Parece outra persoa. Encontrei na... non sei, moi ben. Alégrame. O que vas te comportar así mentre estea a Mónica? E ti como te vas comportar mentre estea ela? Celos, que maravilla. Ai, sí. Celos, por favor. María, Mónica é unha bella amiga. E si, meteu a pata unha vez, pero agora cambiou. A xente cambia, non? Xa che enganou unha vez. Para de un momento. Non oístes algo? Non. Non sei se habrá alguén por aquí, Si, tío, que tes medo. Si, vou ter medo da pereira asasina. Pois logo, a que esperamos? Veña, arriando. Raña, raña, santo compaño, corred, corred, cabrón. Apago. Como queiras. Que che pasa, papi? Hoxe tampouco vas a dormir? Non podo, lindiña, non podo. Ti non tiveche a culpa. Pero que nativo. Ninguén. Ti xa sabes como ando no coche que vou lanzado. Algún día tiña que pasar e fuille a pasar ao pobre don Amancio. Tamén te podía pasar a ti. Ou a mí. Ai, non digas eso. Pero é certo. Ai, non intente desanimarme, que síntome peor. Se te queres compadecer, adiante. Pero non contes conmigo.
Boas noites. E que é o que te dicía, que non son capaz, che, que non podo dormir, non podo pensar, non podo traballar. Ainda que Don Amancio debe estar moito peor que a min, claro. Mira, o noso mellor xogador, Ramón, estivo 3 meses sen falar con ninguén. A súa familia chegou a temer que se suicidase. E agora como está? Agora está pensando nos Xogos Paralímpicos de Sydney. Todo é cuestión de tempo. Xa, todo é cuestión de tempo, pero... Che, a min o tempo non me pasa, non... Petróleo, tendo amigos como a ti, Don Amancio ten a metade do camiño feito. Tendo amigos como a mí, mira como quedou o xa, meu. Ti non te la culpa. Ademais, se segues así, só conseguirás empeorar as cousas. É que non son capaz, che, non son capaz, non. Agora, o que tens que facer é axudarlle a Don Amancio a recuperarse. Eu intento, pero o que fago eu non serve, non traballa, non... Claro que serve, home. Se polo menos quixese falar con vos, ese home. Iso ten que ser decisión súa. Estaremos todo o día en Portozás, así que ainda queda moito tempo. Tempo? O que necesitamos nós é un milagre. A ver, poño vos algo, que queredes tomar? Unhas aguas. Aguas, Que pensei que me desestabilizaba a carriza, meu. Tiñesme que ver a min disfrazado co hábito de monxe. A que me do collero que escapaba. Criaturiña. Criaturiña, sí, pero hai que facelo como un profesional, Que non mete medo calquera, Tranquilo, chanto un gesto. O que, Jejoripé? Que xa non me haría unha comedia que saían como se levaran un foguete no cu. Non, se os rapaces ter tiñano merecido, pero non sei se non te pasarías ti un pouco. Que va? Evaristo, que eses sustos deixan traumas, Secuelas psicolóxicas, oiches? Escolas psicolóxicas tamén tiña o meu pexejeiro. Que estaba quedando seco. Si, pois, daquela polo que di xa pode quedar tranquilo, non? Pois pode. Ese rapaz xa non volven ali, Colleron un medo, digo, che. Si, non me digas, Almai, non, que a mí esas cousas da Santa Compaña, eu que sei, dame... Que hai, Fisterrán? A Santa Compaña son mortos, home. Logo non, Fisterrán? Non, se fosen vivos, que problema había, non? Ai, sí. Se nunca se viu que un morto lle fixera mal a ninguén. Logo non, Fisterrán? Home, non, pero eso xa están os esquimós, eses inimigos da humanidade, é que si? Non irás comparar, Home, non, me teñas medo. Pensei. Querías algo, Fisterrán? Un deses. Ese porto de abastecemento podería ser a gran oportunidade económica de Portosás. Sí? Vostede cree? Claro. Por aquí pasan todos os barcos que entran e saen do norte de Europa. E nós podemos ser o porto que lles dé servicio. Non, sí, xa sei que sería moi rendible todo iso. Pero antes debía pensar un pouco nos inconvenientes, non, Celia? Xa pensei neso, Andrés. Seguro? Pensou no que pode supoñer un porto descomunal para unha vila como esta? Son 400 postos de traballo directos, Andrés. E eu, como alcaldesa, teño que mirar polo futuro dos veciños. Portozás cambiará para sempre, Celia. Se o construen, ese porto acabará por devorar a vila. Toda a vida fomos un porto. Sí. Sí, se quedará, ten razón. En fin, hoxe ven o director da compañía a ver que pasa. Irei no recibir. Tranquilo, home, xa verá como todo sai ben. Non sei. De todos os xeitos, antes de falar con esa xente de Industrias Lancaster, gustaríame saber quen son. Teño entendido que xa construíron varios portos en toda Europa. Sí, iso xa mo dixo Mónica. E logo ela segue por aquí? Mónica? Sí. Sí, marchará hoxe, supoño. Cando marche o tal Lancaster. É que nós pensábamos que igual quedaba un par de días. Pensábamos. Vostede quen máis? É que estiven falando con María. Celia... Foi unha conversa de mulleres. Nada de importancia, xa sabe. Sí, xa sei. Non vou saber. Boas, Melgacho. Non. Non? Veñen picudas e rotas. As ondas. De boas nada.
Tes razón. De boas nada. Pero hai que navegalas como veñen. Hai que seguir. Hai que seguir. Ese é o malo. Eu por min paraba dunha vez. Despois dunha onda ven outra. E outra. E non hai dúas iguais. Así é a vida. Será a túa. A miña vida agora é sempre igual. Melgacho, ti és feliz. É a primeira vez que me preguntan iso. Pero, és feliz sí ou non? Se cadra máis que a ti. Eso non é moi difícil. Ou se cadra menos. Depende. Non somos iguais. Eu intento seguir adiante. Quero sentirme ben e ser feliz. Pero non podo, Melgacho. Se o intentas, xa o tes. Intentalo é selo. Non hai máis. Non hai máis? Non. Non se pode ser feliz, só se pode intentar. Xa. Melgacho, ti xogaches algunha vez ao baloncesto? Non me cadrou. A min tampouco. E queren que xogue agora. É a vida que dá voltas. Sí, que dá voltas, sí. Se parase cando nós queremos, non sería vida. E que sería? Eu que sei. Pero vida non, a vida non para. Aí sí que tes razón. Así que ti de baloncesto, nada de nada. Nesa non me colleron, non. E non botas de menos a vida en Santiago? Non. Aquí non está moi ben, pero aínda non o boto de menos. Gústame isto. Pois eu sí que o boto de menos. Sobre todo se non estás ti. Teñose que contar algo, Ana. O qué? Temos que deixar claro o noso. O noso ia de maravilla en Santiago, por iso te preguntaba... Xa, pero é que agora xa non estamos en Santiago. Estamos aquí. Claro, iso cambiou todo, non? Muller, todo non... Pois por min que non cambie nada, Chan. Eu quero seguir como antes, como cando estábamos os dous sós. Xa, pero é que as cousas xa non son iguais. Por qué? Xa empezamos a ter problemas antes de volver aquí. Vivir xuntos non foi unha boa idea. Pode que fóramos demasiado rápido, pero tampouco foi tan grave, non? Non foi só de vivirmos xuntos. Fora o que fora, estamos a tempo de amañalo, non? Dime que o pensarás. Pero é que non se trata de pensalo, Ana. Dimos, o que o vas pensar? A iso non me podes dicir que non. Vale, vou no pensar. Ben. Vou ter pesadelos co Santa Compaña durante un mes. Non sei se soñaríamos. Non creo que soñáramos todos o mesmo, O pai díxome que hai moitos anos aparecido por a parte de Punta Sas. Miña nai di que é un conto de vellas. De vellas e de rapaces, polo que se ve. Ten que haber unha explicación. Santo Compaña non pode aparecer así como así. Sí. Ademais había algo raro. É certo. Sí, o raro foi que nos deixas sair vivos dali, Non din que a Santa Compaña é unha moría de ánimas en pena. Pois a de onte era unha soa. Unha soa. A logo a ti non che chega unha soa. A min sóbrame. Eu penso que non debíamos ir máis por ali, Non sei, pero o meu sentido dime que hai algo raro, O teu sentido... Que? Credes? Só me queda esta, Ti te oleaches? Seguro que está envenenada ou algo así. Envenenada. Ti sí que estás envenenada. Están boas, Se tivera unha pereira destas, había facer o posible para que non me roubaran. Eso é o que dixo eu. Curras está facendo de todo para que non lle roubemos. Ei, ti non pensarás que fui el que trouxe a Santa Compaña, non? Pois claro. Será animal. Que pasa? Que a Santa Compaña era Currás. Seguro que foi capaz. Claro, el disfrazouse de alma en pena para asustarnos. E nós picamos como a parvos, como sempre. Hai que ser animal. Claro que é animala. Quero estar seguro de que fui ele. Que me comigo a horta de Currás, É que non son capaz, che. Son capaz cada vez que
penso que ese home vai estar toda a vida sentado nunha cadeira e... que me desfai por dentro, que... Petróleo, se segues así vas a acabar por consumirte. Xa o sei. Que é o que me di Belinda, pero é o que lle vou facer. Sí? Con permiso. Señor xuiz, chegou isto para vostede. Ven do estranxeiro. De Bruxelas, sí. É dun amigo meu que traballa na Comisión Europea. Pedinlle uns datos sobre Industrias Lancaster. Lancaster? Lancaster son eses, non? Que van facer un porto aí de abastecemento en Punta Sas. Sí, son eses. Aquí está. Xa me parecía. Aí está que ande? Ano 93. Industrias Lancaster ten que abandonar a obra dun porto exterior na costa holandesa. E non di por qué? 4 denuncias por delitos ecolóxicos. 4? Mi madriña querida. E sabe que di? Celia non sabe nada. Pero ainda hai máis, Ano 96, o goberno noruegués paraliza a construción dun centro de abastecemento en ruta. O mesmo proxecto que teñen para Porto Sas. Exactamente. Pero parece ser que ali non o deixaron facer porque os informes anunciaban un forte impacto ambiental na zona. Pois se en Noruega non o queren, Porto Sas tampouco. Ou que? Creo que a reunión desta tarde co director da empresa vai ser máis animado do que pensábamos, Hola. Hola. Viches a Chan? Sí, acabo de estar con él. Logo xa falaches con él, non? Sí, claro que falamos. Mira, Ana, xa non queremos problemas. Supoño que nos podemos levar todos ben. Por suposto que nos podemos levar todos ben, por qué? Non, por nada. Pois xa aclaraches con ela, alégrome de que todo saíra ben. Pois podes estar tranquila. Eso espero. Seguro que os ardou aí onde os seus chismes. Veña. Que noxo, mira que porco, Sí, Pois xa me gustaría a min ter un sitio destes, Botaches ti moito tempo con currás. Apurade, pode caparse en calquera momento. Ei, aquí está. Sí, agora toca ya levar o susto. Que imos facer, Fito? Como que imos facer, Haya que devolver. Haxe que disfrazar de Santa Compaña, Esta noite vai vera. Sí, o que rí último, rí 2 veces. Veña, vamos, veña. Ai, sí, Que rí de último vou ser eu. E nin unha nin 2 veces, voume desestabilizar. Xa veredes, xa. Pois nada, che, este home non apareciu e que íamos facer? Non metas presa, Petróleo. Ten que ser el o que se dé a conta de que a vida ten que seguir. Darse conta, pero que... É que don Amancio é teimudo como unha mula, che. O máis difícil é aceptalo. Aceptar que tiveches un accidente, que a tua vida cambia e que ti te tens que adaptar a ese cambio. Mais nada. Ten razón, eso é o que necesita, non? Axudarílle moito estar con xente como a nós, que xa pasamos polo que está pasando el. Eso xa lle dixen eu. O principal é que note que pode facer o que facía antes. Traballar, moverse e tamén divertirse. Divertirse. Ai, que me dera a min ver o divertirse outra vez, xa. Claro que verás, Petróleo. É cuestión de tempo e de paciencia. E de amizade. Don Amancio, que fai por aquí, lo? É que queres que faja? Primeiro terei que saudar a este señor. Raúl, Encantado. Encantado. Eu quería falar con vostedes. O primeiro é tratarnos de ti. Ten razón. E que? Que tal che vai? Coa cadeira e todo iso, vas estar facendo? Sí, sinceramente non. Estou farto da cadeira, das beirarrúas, das escaleiras. Estou farto de non poder facer nada. Pois sí que empezamos ben, non, don Amancio? E, sobre todo, estou farto deste, que non me deixan paz nin un minuto. Sorte que tes. Sí,
Supoño que sí. Ovella. Veña, vamos que che presento o equipo. Vamos. Tardará moito en chegar o señor Lancaster? Non, aí ven. Hola. Celia Rey, alcaldesa de Portozás, o señor John Lancaster. Como está Encantado, vostede? encantado. O seu proxecto pro porto de abastecemento tenme entusiasmada. Gracias. Un sitio excelente. É a primeira vez que o vexo, non sendo en mapas e fotografías. É precioso, verdade? Pois sí que o é, sí. Dentro de 5 anos este será un dos puntos máis importantes do comercio naval europeo. Eso espero. Cando podemos fixar a nosa entrevista? Quero lles poñer o proxecto con máis calma. Cando vostede queira. Estou á súa disposición. Ah, Andrés! Hola, Celia. Mónica. Andrés Domínguez, o xuiz de Portosás. Hola. O señor Lancaster. Encantado. Xa coñece vostede o noso proxecto? Sí, un pouco, pero gustaríame tratar con vostede algúns aspectos legais, non lle importe. Ah, pois... Sería unha reunión informal, Non o estou citando como A xuiz. min pareceme ben que así está a nosa reunión. Sí, por que non? Imos. Cando vostede queira. Andrés, que aspectos legais queres tratar exactamente? Xa falaremos no Concello, vale? O que precisamos é un compromiso firme do Concello. Non podemos perder o tempo en permisos e obras menores. Conte con nós. Queremos que ese proxecto vai adiante. De acordo. Queremos que vostedes sirvan de enlace coa Deputación e o Goberno. Co seu apoio todo será máis doado. Non se preocupe, faremos todo o que estea na nosa man. Polo menos ata ter a certeza de que a obra respetará a legislación vixente. Tranquilo, Andrés. Señor Suiz, nós somos os primeiros interesados en evitar problemas. Gustaríame crelo. Xuiz, este non é un momento para esta discusión. Non, tranquila, Celia, tranquila. Simplemente quería recordarlle a vostede que ten 4 xuizos pendentes en Holanda por delitos ecolóxicos. Bueno, que tamén foi condenado en Noruega por algo parecido, non? Señor Suiz, vin aquí para falar de negocios, non para facer memoria. Pois a min interésame moito o que ten que dicir o xuiz. Adiante, siga. Creo que nos deberíamos centrar no porto. Neso mesmo estou centrada eu, Mónica. De acordo. Temos algúns xuizos pendentes. E que? O importante é que o noso proxecto para Portozás é bo para todos. Como representante de Industrias Lancaster, dígame, que garantías teño eu de que o porto non conlevará ningún tipo de risco ecolóxico? Risco ecolóxico. De que estamos a falar? Que quere facer un porto sen botar terra ao mar? Iso é imposible, alcaldesa. Haberá outras maneiras de facelo, dixo eu. Aquí hai dúas opcións. Ou queren un dos portos máis avanzados de Europa ou non o queren. E a decisión é súa. Pois a decisión xa está tomada. Isto é todo, señores. Moi bons días. De acordo. Deixaremos isto para outra reunión cando esteamos todos máis tranquilos. Non haberá outras reunións. Veña, vámonos, Mónica. Intentemos solucionar isto. Vámonos daqui. Se o sitio me gusta, farei o meu porto con vostede ou sen vostede. Sen min. E sen o apoio dos veciños. Podes que selo, porto. Que facemos, Andrés? Esperar que entren en razón, non? E por iso dicíamos antes que os mortos en Galicia están bastante vivos. Temos multitude de ritos, de mitos, de tradicións que teñen que ver coas ánimas, coa vida despois da morte. Di, Fito. Os da Santa Compaña, por exemplo, é certo que levan bastóns? Bastóns? Home, pois, sinceramente non cho sei. O que si sei é que a Santa Compaña é o exemplo perfecto para falar da humanización da morte. Como os zombies? Sí, como os zombies. Uns e outros non son máis que recursos culturais que crea a xente para, de algún xeito, seguir convivindo cos que xa se foron, cos mortos. Xa, pero os zombies existen, e a Santa Compaña non.
ímolo deixar nun empate. Logo non existen. Home, Fito, claro que non existen. Así que a xente non cree nada. No fondo creo que non. Vale, gracias. Se a xente non cree na Santa Compaña, imos ter que cambiar de plan, Logo non nos imos disfrazar de Santa Compaña. Non. Penso que é mellor chegar a un acordo con Curraso. Vai vir con nos a Vigo. É importante que visite un centro de rehabilitación. Si xa me dixo, non sei, Raúl, noteino moi ben, ilusionado, moi ben. Ten que ver que hai moita xente loitando como el e gañando esa batalla. Volverá a ser o que? Claro que volverá a ser o que era antes. O que non está tan claro é que volva a ser o que era antes aquí en Portozás. Non entendo o que me queres dicir. Estiven antes falando con el e hai varios colectivos en Vigo que levan tempo reclamando un sacerdote. Que don Amancio vai abandonar Portozás. A idea de botar unha temporada en Vigo non lle disgustou. Que se parece? Home, pareceme ben, pero tendes que ter cuidadiño con ele, porque en canto chegue a Vigo, vai querer gobernar todo canto hai no mundo. Iso é bo. O entusiasmo é a mellor menciña. Petróleo! Mira para aquí. Isto non o fai nin Maradona. Non o! Vai, xa ves que moita idea de baloncesto non ten, don Amancio. Tranquilo. Dentro dun par de días empezaremos a contar a historia do baloncesto en cadeira de rodas. Petróleo! Que? Esta vai ser estilo Cruyff. Home, Cruyff xa é outro estilo, don Amancio? A cousa parece moi urxente. Vou empezar hoxe a darlle unhas clases xa. Veña. Esta vai, Ui! Insisto en que deberíamos recapacitar. Xa dixen que tiña a decisión tomada. Se se queren opor ao Consello, fágano. Podería instalar o porto aquí, se quixese. E pensou facer? Non. Instalaremos o noso porto noutro lugar. Ai, sí? Sí, sen o seu apoio e sen o apoio dos veciños, levar adiante o noso proxecto só me traería mala publicidade. Logo, deixou. Sí. Pode estar tranquila, Celia. Portozás seguirá sendo Portozás. Alégrome de que recapacitasen. Ben. Marcho. Mónica. Sabe unha cousa, Andrés? A súa amiga non ten moita sorte cos traballos. Non? O importante é que se amañara todo. Dime. Hai uns minutos o Consello confirmou que Industrias Lancaster desestimou a posibilidade de construir un porto industrial en Portozás. E isto foi todo. Volvemos mañán á mesma hora na sintonía de Radio Portozás. Menos mal. Ia supor un bo problemón. O que? O do porto. A catástrofe total de toda a costa. Polo visto, Celia estivo firme, non? E máis Andrés tamén. Ves tomar algo, Petróleo? Sí, pero antes quero saber unha cousa. O que? Se falaches con Ana. Sí, esta mañá. E que? Pois, en realidade non dixo moito. Pero aclaraches todo, non? Sí, medio aclaramos, sí. Medio aclarastes. Dixeches que estaba saindo comigo ou non? Sí, home, non con esas palabras, pero sí. Entendiu? Mais ou menos. Que non quero que isto se fastidie, Chano, esta vez non. Ei, non te preocupes. Ninguén vai fastidiar nada, vale? Seguro. Seguro. Moi ben, así que era isto, non? Ana. Vale, gracias aos dous. Gracias por seres tan sinceros comigo, Esti que aclararas todo, non? Ei, onde vas? Déxame en paz. Paula, eu falei con ela, pero... Sí, falaches con ela. Mentiches de ela, mas mentiches a min, hai menos dun minuto.
Sinto moito, de veras. Falo agora con ela, vale? Xa falo eu. Paula. Pero, don Amanxo, como vai a marchar así, en secreto, prácticamente sen avisar polas boas? Pois sí. Sabes unha cousa? Isto é só o principio. Non sei por que me dá a min que a partir de agora vou facer moitas cousas así, polas boas. Eso está ben. Necesito cambiar de aires. Dillo á xente, a min non me gustan as despedidas. Que quere que lle diga? Pois que marcho, máis nada. Así o farei. Penso converterme nun home de acción. E ti xa sabes que os homes de acción un día aquí e outro alá. Veña, que xa é tarde. Ademais, imos para Vigo, non para o Vietnam. Tes razón. Vaya, pois, calquera día paso por ali a visitalo, ok? Unha cousa máis antes de marchar. O que queira. Ti non tiveche a culpa do accidente. Foi algo que pasou e xa está. Veña, non fai falta. Sí que fai falta. Eu estou ben, vesme? Estou ben. Xa o sei. Pois grava isto nesa cabezota que tes. Non quero que te sintas culpable polo que pasou. Estamos? Estamos. Cuídate, Petróleo. Xa o farei. E gracias. Moitas gracias. Eu non fixe nada bo. Ainda que non o creas, deboche moito. E veña, marcha que se che dixen que non me gustan as despedidas. Ai, o que marcha vostede, don Amanxo. É certo. Dame apertame. Vemos. Do medio da negrura da noite. Soy un raio transparente, así algo verde azulado, non é? E colliu e... Sas! É papou, non me ame. Non, macho, Evaristo, mira que... Espera, que te contou outro, ben? Non me contes máis, Trasme aquí, tesme a contos toda a noite, ti estás mal da cabeza, Ademais, con tanto conto xa me entrou... Ah, entrouche o medo, Medo non, frío, entroume frío. Pois eu, o que máis medo lle teño, a parte dos esquimós, claro, é os mortos. Os mortos? Pero non dixías que os mortos non lle había que ter medo? Os mortos non, pero os mortos vivos, a Santa Compaña, sí, Santa Plácida bendita. Marcho, mira... Cala, escoita. Non oes nada. Non, eu non. Pois eu sí, Evaristo, que? Polo que máis queiras, mira ali. Home, falando de Roma, 4 mortos en procesión, non? É a Santa Está calado, jaliña. A Santa Compaña, sí, xo sei, é que? Pero esta é a miña leira. Estas son as miñas peras. É máis de 4, van ir Colombo quente, Cala, que ainda che vai levar canda ele. Non me van levar, non. Vou ir eu, un deles. Pero vou ir co croque. Non. Vou. Ti agarda aí, Tranquilo, agarda aí. Me casen, Que non me res tanto? Que non me eches por aí a ver isto? Evaristo, currás, nenos. Xa non están neste mundo, Evaristo transita máis alá, do máis alá. O que? Entendedes? Non. Ala, listo. Evaristo. 4 variadas ben dadas co croque e non paran de correr ata Cormelli. E vos tamén tende cuidado, que calquera día pasamos a vos Que pasa? Que pasa? Pasa que estes son os outros. Se estes non... Logo os outros, se estes non son os outros son de verdade. E logo eu varei de verdade a Santa Compaña, hombre, que anima. Mira, Evaristo, nós o que queríamos era chegar a un acordo contigo. Dixo eu que se che cuidamos a árbore esta, podemos quedar coa fruta, non? Ti cala, espírito. O que? E vos para casa, correndo. Pero, Evaristo, que che pasa? Nin que vira a Santa Compaña.
Anda, vámonos aquí, Ladislao. Venga, Gina, corre. Vámonos aquí. Teo empeza a ser unha penitencia, Chano. Hola, Ana. Escoita sobre o que pasou... Deixa, non tes que explicarme nada, non son parva. Ti que fas aquí? Vin escoitar música. E buscar a Paula. Non sei onde está. Non me fala. Pois comigo sí que falou. Contoume o que pasou entre vós e díxome que ti o ías amañar todo. Pediume perdón e chamouche imbécil mentireiro. Fixen a boa, Pois sí. Eu tampouco che debería falar. Eu non quería que as cousas saísen así. Pois saíron. E onde vas? Impórtache. Podíamos falar un pouco. Se queres falar, chama a Paula. Aboriño, don Amancio, aboriño. Xente, recordos de don Amancio para todo o mundo, Xa chegaron a Vigo? E tiña 4 compañeiros do seminario esperando por ele. Coñece máis xente en Vigo que aquí, en todo Portosás, xa. O caso é que o padrecito estea ben. Non parecer parecía contento, De verdade. E ti? Ti que tal estás, mi amor? Eu estou ben. Bueno, a ver se esta noite dorme dunha vez. Vou dormir toda a noite, e todo o día, e máis a noite seguinte. Amodiño que as 4:30 que está narrando a primañán por mar, Che, pero eu mañán quero estar con esta muller. E logo non imos ser capaces de ir unha semaniña inteira ao mar, lo. Xa estarás cando veñas. Veña, a ver se facemos unha boa marea e collemos caldeirada para todo o mundo, non é? Vai. Pon aí unha tila dobre ou calquera cousa. A min tamén dobre, pero de Perceval. Perceval con tila dobre tamén, sí. A ver, que tedes, ó? Que nada, home, na miña horta. Que? Fai un pouco. Que me lo dije este? A ver, ó. A Santa Compaña. Pome un chiquito tamén, que isto parece A ver, que... primeiro falamos un momento. Que desta volta Evaristo conta cunha testemunha ocular, Eu. Pero, que é eso da Santa Compaña, papito? A Santa Compaña son ánimas dos mortos penando polos seus pecados por un mundo adiante. É unha cousa de... Fantasmas, espíritus... todo eso. A mi cajín dio la negra, Era unha procesión deles, meu. Tú solo non vai non empeza a golpes coa Santa Compaña. A ver un momentiño, Resulta que apareceu a Santa Compaña na horta da casa de Evaristo, non era, Ladislao? Sí. E ti empezaches a golpes con eles? A variar neles. Mira como estou, mira como tremo. Xa papito. Trae algo quente, algo quente. Hola, Mónica. Hola. Iso é esta bata. Que fas aquí? Pois esperar a que me invites a pasar. Perdón, pasa. Quería falar contigo, Andrés. Mira, se é polo asunto de Lancaster, non te preocupes, Xa está todo solucionado, iso é o que importa. Quería falar diso e de máis cousas.